Inda que non é todo o que pedía o Concello, si é suficiente, estamos satisfeitos con ese primer avance que ali nos demos e que debía ser ratificado polo que é a autoridade portuaria, por ese Consello de Portos. O alcalde tamén se referiu a outros proxectos xa moi avanzados, como é o da remodelación da zona portuaria de Palmeira e o seu paseo marítimo. Se comprometeron a licitar o que é o proxecto de reforma do Peirao e do paseo marítimo de Palmeira dentro deste mesmo ano 21. Segundo o rexedor, o Concello está a piques de asinar tamén un convenio de colaboración con portos para ampliar os lugares onde poder practicar a pesca de recreo, mediante o compromiso do goberno local de asumir maior control e vixilancia destes espazos. Un convenio de colaboración co Concello para que a través do GAEN ou ben da Policía Local podamos ter unha vixilancia maior, que é o que vai a permitir pois ampliar eses lugares tal e como teñen solicitado.